20 anos do pescado. A Asociación Cerqueiros Galegos quere facerse escoitar. Os representantes da entidade, que engloba a maior parte dos profesionais que se opoñen ao reparto plantexado por a Cerga, mantiveron un encontro coa deputada do PSOE, Loli Toja. Expuxeron, entre outras inquedanzas, os problemas relativos ás cotas con que conta a comunidade. A pesar da abundancia de xarda, non se pode pescar e agora deben asumir a imposición dun límite de descarga de xurelo de 1.000 kilos por tripulante, restrición que denuncian só se aplicará a Galicia e non ao resto do Cantábrico. Agora para Galicia puxeron un cupo determinado de xurelo, que temos unhas boas cuotas. Vamos a ver, que agora non se van a poder desembarcar en terra porque estamos por Madrid, 1.000 kilos por home, unha historia aí que o resto do Cantábrico, tanto Asturias como Cantabria, o País Vasco, non lle vai afectar. Vai afectar a flota, digamos, a flota gallega, que ten unhas cuotas e que vamos a ver que, resumidas cuentas, non se vai a poder descargar. Se o que se persigue é, digamos, a flota maior ou de maior porte penalizala, pois que non lo diga claro, que non ande con rodeos, tanto a nivel de Madrid como a nivel de Galicia, porque estamos un pouco fartos e cansados de que parece que nós estamos a deriva, non? Durante preto de 2 horas, a deputada escoitou as demandas dos representantes do sector, entre elas os problemas co incremento das inspeccións a bordo dos barcos, que din criminaliza os profesionais do mar. Comprometeuse a trasladar estes problemas para o seu debate parlamentario, aproveitando a existencia dun goberno socialista en Madrid. Galego, aproveitando además a oportunidade que supón que agora mesmo no goberno central está un goberno socialista e que as políticas que se veñen tendo tradicionalmente están perxudicando o sector, e nos pois vamos escoitar a outro lado do cerco, digamos, outra perspectiva para coñecer as súas reivindicacións. Dende a Asociación de Cerqueiros quixeron tamén desmarcarse da postura da Cerga, a súa gran antagonista por mor do sistema de reparto común das cotas. No único no que coinciden, din, é na necesidade de que se aumenten os tax totais para Galicia.